Acompañada dos alcaldes de Lousame, Teresa Villaverde, e Noia, Santiago Freire, e o delegado territorial da Xunta na Coruña, Ovidio Rodeiro, a titular de Infraestructuras supervisou o inicio das obras da nova vía de conexión de Lousame, na zona de Porto Bravo, coa vía de altas prestacións Brión-Noia. A nova infraestructura viaria, cun custe de 1,3 millóns de euros e preto dun quilómetro de lonxitude, permitirá mellorar as comunicacións desta zona con Santiago, reducindo así os tempos de viaxe e tamén a seguridade. Un novo trazado de unha nova vía que beneficiará os veciños de Lousame, pero tamén os veciños de Noia, a mellorar a accesibilidade tamén de Noia, o seu propio polígono. Estamos a falar dun vial de prácticamente 900 metros, pero que beneficiará de forma importante. Estamos a falar de poñernos a menos de 5 minutos gracias a este vial coa vía de altas prestacións de Brión-Noia e, polo tanto, un novo trazado que suporá, dende logo, que os desplazamentos cotiás de todos os veciños de Lousame, de Noia, dos usuarios desta estrada, teñan os seus desplazamentos de forma máis segura, máis cómoda e máis áxil. Un feito este o da mellora das comunicacións coa capital de Galicia, que tamén destacaron os dous alcaldes. Tanto Teresa Villaverde como Santiago Freire incidiron na importancia do proxecto, que se enmarca tamén dentro dos compromisos que o presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, se marcou con esta comarca. Todo isto está dentro dun programa do equipo de goberno do presidente Feijóo con esta comarca de compromiso, non? Dende a corredor Brión-Noia, dende a autovía, dende a ponte da ría de Muros-Noia e tamén a conexión con Lousame, que fai que toda a comarca, porque creo que esas infraestructuras as hai que valorar e as hai que mirar en conxunto, non solamente con localismos, e creo que nos agradecemos e seguiremos pedindo, claro, para que todo isto siga mellorando en cada un o seu concello, pero tamén agradecemos o compromiso con esta comarca, non? E trátase dun proxecto que favorece os dous concellos, tanto a Noia como Lousame, pero tamén os demais concellos da comarca e que vai a mellorar e posibilitar unha mellor conexión hacia a zona de Arousa Norte, hacia o sur de Galicia, a través desa vía provincial que vai dende Noia a Taboiro. O certo é que trátase dunha actuación que, inda que parece un percorrido curto, mellora unha zona de travesía, mellora a conflictividade que xurde no día a día tamén a través dese tránsito, a través desa travesía ampliamente poboada. Segundo as previsións baralladas, a actuación podería estar rematada antes dun ano para a súa posta en funcionamento.